previsión para fin de semana de carnaval de 2016. Hola a todos e todas, saúdos de Vera. Volvemos coa previsión do tempo dende o CPI Conde de Fenosa dende Ares. A pesar de que na fin de semana pasada as previsións non se cumpriron, parece que este imos quedar baixo a influencia das baixas presións. Como vedes na mapa de fronte de Meteofis, as choivas chegarán o sábado, según os distintos modelos. Como vedes no mapa de choivas previstas en tiempo.com, continuarán todos os días ata o mércores. O martes será, segundo a previsión, o día de máis choiva, chegando ata os 33 milímetros de precipitación. As temperaturas serán moi agradables, con mínimas de 10 grados e máximas preto dos 14 grados. Os ventos serán de componente sur, frouxos. A preamar de 0,8 metros de altura. Deuse hoxe sábado ás 0,47 horas e ás 13,15 horas. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, tabla de mares.com, tiempo.com, Reamet e Meteofis. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos co refrán de febreiro. Abrígate por febreiro con dúas capas e un sombreiro, aínda que estes carnavais parece que non vai facer falta. Non olvidedes suscribirvos ao noso canal de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados, vai da aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana e feliz carnaval.